Fajardo. Réplica de peche para ustedes, señor Durán. Gracias de nuevo, señor presidente, señorías, señor Fajardo. Eu lamento moitísimo a súa decepción. Maior é a miña por comprobar de novo a falta de rigor coa que vostedes se manifesta en este tipo de preguntas. Cando pregunta unha cousa sobre temas que ten que ver coa administración autonómica, fala o presidente de Portos, tamén do resto da consellería, e vostede empeza a falar da Diputación de Pontevedra. Vostede, en primeiro lugar, está confundido de foro, polo menos no que a esta comisión se refire, e vostede eso plantexo, non teña que plantexar, porque está facendo unha serie de exquisicións en esta pregunta e na anterior, que teñen que ver con cuestións que teñen que ver con outras administracións, ou que as que se atribulle nos medios ese tipo de temas. Usted, se pregunta por temas do Porto de Vilanova, yo contestei, e yo volvo a decir, Portos de Galicia non fixo ninguna obra no Porto de Vilanova para a saída da volta ciclista. Non só eu digo, sino se quere o reto a que o demostre. Primeira cuestión. Segunda cuestión. Lle dixen que Portos de Galicia e a Consellería do Medio Rural e do Mar non fixo ninguna aportación económica a ese tema. Vostede está falando na introducción da súa pregunta do apoio económico para as etapas da volta a España. E, insisto, non hubo por parte da Consellería do Medio Rural e de Portos de Galicia ninguna aportación económica. Se vostede o quere entender así, ben, e se non o quere entender e quere traer aquí cuestións que corresponden a outras administracións públicas ou facer discursos de outro tipo, para min son absolutamente legítimos, pero din moi pouco en favor do seu rigor. Nada máis. Gracias, señor presidente de Portos.